A convocatoria de axudas que ven de publicarse no DOGA establece unha liña de 11,5 millóns de euros cofinanciados polo Fondo Europeo Marítimo e da Pesca, do que poderán beneficiarse confrarías, bateiros e acuicultores galegos. Van destinadas ao fomento de actividades sustentables, polo que se poderán dedicar a investimentos productivos, de eficiencia enerxética ou servizos de asesoramento no ámbito da acuicultura. As axudas subvencionarán ata o 50% das inversións que realicen as PEMES, con menos de 250 empregados e cun volume de negocio anual que non supere o millón de euros e ata un 30% dos proxectos das grandes empresas. Dividiránse en tres liñas. A primeira dotada con 11 millóns para investimentos productivos como a modernización das instalacións, a diversificación da produción ou a mellora da calidade dos produtos. A segunda, dotada con 400.000 euros, enfócase cara ao incremento da eficiencia enerxética e o uso de fontes renovables. A terceira, con 160.000, destínase a servizos de asesoramento de carácter técnico, científico, xurídico, ambiental ou económico para mellorar a competitividade das explotacións acuícolas. Paralelamente, a Consellería do Mar publicou tamén outra orde de axudas á innovación, destinadas a proxectos desenvolvidos por entidades produtivas en colaboración con organismos científicos ou técnicos, así como coas universidades. Está dotada con 1,7 millóns de euros.